teño unhas pesadillas e túvenas desde eso, desde que naceu esta criatura. Pesadillas que me muero de noite, que son unhas pesadillas terroríficas, pensando na pequena, pensando quen na levou, pensando como foi, pensando que é unha obsesión que teño que non me la quito da cabeza. En Lugo, en su momento, sí que había un edificio específico para maternidad que se hacía muy pequeño, se hacía muy chiquitito, y entonces decidió la Diputación en ese momento plantearse este proyecto para conjugar maternidad y expósitos. O primeiro proxecto que se fixo foi no ano 1920, o primeiro. Se empezou a construir no 29 e se rematou a construción no ano 1932. Contaba cun terreo de máis de 20.000 metros cuadrados, que iso era moitísimo, non? Porque antes os nenos estaban alugados na viña do Pazo de Miraflores, ali na volta da viña. Claro, estaban nunhas condicións terribles, vivían en espacios reducidos e, claro, ese proxecto foi como moi adelantado para a época, porque xa se falaba además de hixiene, de salubridade, incluso se falaba de espacios abertos, de xardíns. Entonces foi un proxecto moi ambicioso e moi importante e moi moderno para a época. El proyecto original parte de lo que es el edificio que ahora mismo, donde están las TIC, que eso era uno de los pabellones. El proyecto en sí consta de 4 pabellones, entonces ese sería el primer pabellón que se inició como recepción. Chámome Elida Ares Edrosa e, tuve unha nena no Hospital de San José. Caseime con 16 anos, aos 17 tuve un bebé o día 13 de setembro do 1962. Creo que era unha nena, pero non estou ao 100% segura, porque me mentiron en todo. E entonces eu puxome mala, o meu marido fora buscar un médico e tomaron os datos, meteronme nunha camilla e meteronme con outras señoras que estaban para dar a luz. Méteme nesa habitación, dícenme que non saia dali baixo ningún concepto, e así o fixen, claro. E entonces, ao pouquiño rato de subirme para arriba, veu unha, non sei se era monxa, se era comadrona, se que era unha señora cunha bata blanca. E, miroume, e entonces a pequena naceu daquela xa. Ao momento de que ela chegou, naceu, digo pequena porque
me parece que debía ser, pero non estou segura. E entonces, claro, a nena naceu rápido. E entonces pregunteille, cando dice que xa estaba, e digo, vale, digo, que é ser a nena ou ser a nena? Dice, non che interesa. Dice, digo, por favor, dígamo. E dice, non, dice, non che interesa. E entonces díxome, nun momento dado, dice, nena. Élida, pois, considera que o seu marido era sabedor da situación e, de feito, pois o pudo comprobar persoalmente cando lle proíbe que se fale, estando aínda internada aquí no hospital, que se fale da súa filla, porque ela preguntaba pola nena, porque claro, viuna despois incluso de ter un enfrentamento coa comadrona que non lla deixaba. No final, dignouse a sacarlle a toalliña de encima da cariña e vinlle a cariña sonrosada, unha cara preciosa, e unha melena de pelo tremenda dun bebé do seu tempo, vaya. E marchoume con ela e adiós, xa nunca máis a volvín a ver. Hai diferentes teorías, non? Unha delas é a de que pasaban as mulleres embarazadas era como unha especie de túnel para que pasasen de maneira anónima, sen daquelas, pois estaba moi mal visto ser solteira e estar embarazada, entón era unha maneira de pasar desapercibidas por ali abaixo. Tamén hai outra teoría que dice que era para os nenos, para mandarlles comida, para mandarlles roupa nos días de frío en inverno, etc. Dá para pensar moitas cousas. Se descubrió que realmente ese túnel desemboca en la actual sala de instalaciones, que ya lo era cuando fue hospital para el Sergas. Es las instalaciones de calderas, entonces ahí desemboca, pero realmente lo que tú estás viendo interiormente es una arcada y unos conductos, ves tuberías, pero no ves nada más. Cuenta la leyenda que estaban conectados, pero nosotros no llegamos a ver tal conexión. Non encontrei nada de para que servía ese túnel. Yo no tengo constancia de que se robasen niños y que mucho menos el túnel se usase con tal fin. Lo que sí que sabemos, que cuando investigamos un poco cómo funcionaba y cómo se diseñó el edificio, es que el pabellón número 1, que es el de entrada y recepción, sí que estaba dividido en zonas en función de la actividad que se realizaba en esas zonas. Y había otra parte en ese pabellón de recepción de entrada secreta para niños. Entonces, en esa zona sí que es verdad que había un dispositivo que se cerraba automáticamente según entraba esta persona anónima con el niño se quedaba dentro y cuando el celador o celadora comprobaba que no había hecho delictivo, se abría automáticamente y esa persona salía. Isto é algo tan terrible, non? O marido, Élida, pois foi esa pesada carga que leva toda a súa vida, incluso no matrimonio, porque é moi duro. Caseime, xa vos digo, con 16 anos, pero foi un casamento amañado por miña mãe e por el. E entonces xa, desde o día seguinte que nos casamos, xa me maltratou toda a vida, hasta que o meu fillo me sacou do inferno que estuve metida sempre. Pregunteille por a nena e dixo que dese tema que prohibida, terminantemente prohibido falar do tema da nena. Dice, non me volvas a recordar o tema da pequena, nin a min, nin a Naide. A Naide lle puiden falar do tema, feito que hasta que me separei,
nin meus irmãos souperon según o que lles dixo el, porque eu non podía falar, porque como falase, tiña cho claro, e non había cartos, non había. Pero, cando nos marchamos para Barcelona, dice, tes que meter uns cartos na palma do pé, bueno, logo, e despois polas medias por encima, para que naide non los quite. E eu pensei, de onde saliron eses cartos? Pero como non podía, eu nunca tuve voz ni voto, non podía dicir nada. Era un parásito, fun un parásito total ao lado del. Iban, non sei se eran 7 ou 8.000 pesetas. 7 ou 8.000 pesetas do 1963 eran xa uns cartiños. E el dicía que non había cartos para nada, non sabes? E entonces digo, de onde saliron? Pois teríos escondidos onde quixera telos. E despois pareceron os cartos. O caso de Élida é un caso flagrante que está sen resolver, a pesar de que hai un proceso xudicial, que eu tiña unha relación familiar con ela, pero que hasta fai pouco tempo non coñecía o drama da súa vida. O parto produciuse no Hospital de San José, o sea que en moitos dos casos era o centro abastecedor, digamos, de seres humanos, e despois aquí, como outro centro de asistencia social, pois era o que tramitaba os desplazamentos, o negocio, o que practicaba o negocio. Hai dous temas moi relevantes no seu expediente. Un, que cando unha casilla de viabilidade que está manipulada, o sea, pon mala, que podemos ir vendo con técnicos que viron o documento, pon mala por abaixo, logo por arriba, pon muerta. Pon que eu ingresei tal día, que tuve o bebé logo, que hai unha serie de fallos que onde poñía viva, poñía por encima tachado morta. O ritmo cardíaco do bebé, e pon por abaixo 140. É o ritmo cardíaco normal nun bebé, o sea, comprobado por médicos. E logo poñen por arriba non se oye. E digo, voulle levar estes papeles a ver que me dice a doutora. E a doutora alucinou en colores. Entonces, dice Élida, tes que buscala. Eu unínme moito con Élida cando Élida empezou a que eu puxeme en contacto con ela, porque Élida saliu no periódico buscando a súa filla, e entonces eu dixen, Dios mío, esta señora, como fago eu para localizar esta señora? Que non o sabía. Pero ocurriuseme de marcharme a Laracha, donde está a presidenta da Asociación Bebés de Bebés Robados de aquí de Galicia. Alá me fun. Cando chego a xunto dela, eu comento o meu caso, e entonces díceme, pois logo houve moitos casos destos. Efectivamente, se facía, sobre todo as persoas que tiñan máis recursos, pois unha muller que non podía ter fillos por vía natural, pois optaba a ese tipo de cuestións que para min son totalmente inmorais. Miña mai quedabanlle como 8 ou 9 días para marchar para Alemania, que xa tiña os papeles, un contrato de 6 meses, que se iba palo coa intención despois de volver. Vale, miña mai, claro, dixo, Dios mío, deixo a nena ali, cuidan a nena, e eu cando veña xa amañarei de maneira de poder solucionar de outra maneira para a ver que é o que fago. 3 días, xa digo, como moito 8 días, ve un señor á casa, entonces dixolle a miña mai, miña mai preguntoulle que quería, miña mai non o conocía de nada, entonces dixolle, bueno, dixo, vamos a ver, a nena morreu.
Miña mãe dixo ao señor que veu, dixo, bueno, eu quero ir ver a nena. E dixo, mira, é mellor que non vayas, porque a nena recorda como era a nena. Non penses xa, mira, morreu, tes máis fillos, tes os problemas que tes, non vayas a ver a nena. Miña mãe dixo, ai non, eu quero ir ver a miña nena. E efectivamente, o día seguinte, miña mãe veu a ver a nena. E cando chegou aquí, enseñaronlle unha nena. Efectivamente, lle enseñaron unha nena. Iba vestidiña de azul e levabanlle e puñeronlle unha coroniña de flores. Eran todo flores, a súa cabeciña era todo flores. Dixéronlle, mira, ao entierro é mellor que non veñas, porque vamos a enterrar ás 4 da mañá. Vale. Eu, claro, daquela, bueno, pois ás 4 da mañá, miña mãe, que era unha señora que apenas sabía ler nin escribir, e encima eran monxas as que yo decían, en aquela época, pois as monxas, a xente que eso, bueno, unha señora ignorante, e dicíanlle eso, tiñas un medo que non te movías. Ela marchou convencida de que a pequena morrera. Pero a mí sempre me quedou aquela cousa. Pero que ocorre? Nos, o que si nos atopamos é que un denominador común é a desinformación, a falta de rigor dos documentos que quedaron, manipulados, contraditorios. Caso Amelia, a súa irmá, hai documentos que morreu dunha determinada enfermedade, outro que morreu de outra, etcétera, etcétera. Tampouco aparece pois o seu enterramento, non lla entregan á familia, todo ese ocultismo existiu, e esa desinformación. Porque nós fomos ao rexistro, fun varias veces. Sí, de Lugo. Solen vir xente, pois, por exemplo, que foron adoptados, que nun momento foron dados en adopción porque estaban nun orfanato e queren coñecer as súas orixes. Entón, é unha información que só lle damos á persona interesada, non é para que consulte todo o mundo. Sí que me dicen o mismo, que no libro que non hai nada, dice yo desengáñate, que non hai nada, que non sei que, e nada, e non sirve absolutamente de nada. Onde está esa persoa? Pois non miraron, comprobaron nos distintos cemiterios aquí, en Lugo, porque podía ser que, como a eles non lles entregaron o cadáver, pois enterraríano en algún sitio. Sacou unha caixa e había unhas fichas. Estuvo sacando, e dixo, non estás, non está, desas fechas non hai nada. Non aparece en ningún dos cemiterios, tampouco existe en ningún rexistro civil esa morte, desaparecido. É máis, dos días 13 ao 17, que foron o período no que estuvo internada no Hospital de San José, é que o mesmo día 13 prodúcese o parto. Ese día, na documentación que hai no libro de partos, non existiu ningún parto entre o 13 e o 17. A sospecha miña é de que todos esta xente que lle falei saben onde está a miña filla. Prácticamente. Teñen que sabelo. Robado no fue ninguno. Yo te digo que desde el año 68, no sé antes lo que pudo pasar, no lo sé. Desde el año 68 no fue ningún niño robado. La que lo quiso dar, lo dio. Pero no firmó nada de que lo daba. Es que no se firmaba, es que se arreglaban los papeles en la Diputación. Éramos nosotras las que llamábamos, las que decíamos, hay un niño en adopción. O a veces las monjas te decían, si hay alguna adopción, me avisas. A nadie se le dijo o se le obligó, a nadie. Ni pongo la mano en el fuego por mi compañera que murió hace años. A nadie se le dijo. Documentación dese tipo, obviamente non vamos ter. Non, eso se facía por detrás, sin papéis oficiais, o sea, de eso non hai constancia. Somos víctimas de algo que eles fixeron, que se lucraron, porque está demostrado de moita xente que encontran cartas, papeles, de conforme pagaron. Había xente que pagaban os nenos a plazos. E a central, que era o que comentaba antes,
de aquí, que eran as Hermanitas de la Caridad, que la Caridad, eso, estaban a central, tiñena en León, e desde aquí mandaban nenos para León, e desde ali distribuíanos ou íbanos deixando polo camiño. Eles xa sabían perfectamente para onde iban os nenos. Uns iban para Alicante, hai moitos en Barcelona, en Canarias, incluso hai xente fora de España. E había sempre, pois, unha persoa que era que outras, pois, incluso houbo religiosas existen, que pasaron por aquí, e que estaban totalmente en desacordo. Os recén nacidos quedaban algún tempo sen filiación, o sea, non se lles inscribían no rexistro, o nacemento non se inscribía no rexistro. Isto facilitaba o feito de que foran entregados como fillos biolóxicos a outras familias. Este é un tema moi recurrente en todos os puntos de España, ¿no? As nais normalmente lle cosían ao neno na roupiña unha nota e nela poñía pois chámase Antonio ou non está bautizado ou está bautizado para que as monxas ao recollelo tiveran información dese rapaz, porque igual se non traía nome, pois elas poñíanlle o nome que querían. Normalmente o apelido xa sabedes cal era, non? Expósitos, tamén había algún Iglesias. Entón, era unha maneira tamén da voluntad da nai, non? De que se fixera a voluntad da nai. E unha vez ingresado na casa, pois as monxas lle poñían un cordonciño, a veces lle poñían unha medallita, outras veces lle poñían unha medallita cun número para recoñecelo, depende. Ou a veces unha pulseira de tela. Sí, eso era moi normal. Las adopciones eran muy distintas entonces ahora. Las adopciones aquí había, por ejemplo, había un niño para adoptar y entonces se separaba, una vez que nacía se separaba, la madre normalmente no lo quería ver, normalmente, porque hubo alguna que sí, normalmente no lo quería ver y se avisaba aquí en la casa cuna de que había un niño para adopción. A veces pasaban aquí, en la casa cuna, antes de adoptarlos, y otras veces venían a buscarlos directamente al hospital. De aquí de Lugo hay varios adoptados de aquí de Lugo. El trámite era que la persona que lo llevaba, fueron muchos a Valencia, aquí en Lugo hay algunos, pero a Valencia fueron muchos. Y el trámite era ir a la Diputación y allí hacían todo el papeleo y se llevaban el niño, no había más trámite. Yo sé de gente que lo adoptó y sé incluso la hermana de una compañera del San José, yo le avisé de madrugada, mira, ha nacido una niña que es para adoptar, te lo digo para que vayas. Entonces ella fue a las 8 de la mañana a la Diputación, arregló los papeles y ya se llevaron a la niña. Si no había quien nos llevara al poco de nacer, es cuando pasaban a la casa cuna, si es que no había quien lo adoptara. Pero si no era así, hablar con la Diputación. Después en los últimos años cambió un poquito, ya había más trámites, ya había yo creo que más abogados por medio y eso, pero al principio no. En los años 60 y pico, 70 era fácil hacer una adopción. Pues yo de eso no sé nada, ni siquiera sabía que existía el túnel, ni siquiera lo sabía. Aquí en España hai 300.000 nenos que foron dados como biológicos e que foron dados en adopción, que os pais non o saben, porque tú se vas a preguntar os que son adoptados, que o teñen moito máis fácil, o primeiro que lles dicen é que súa mai era isto, súa mai o tirou, ou súa mai tirou con el nunha cuneta, ou que o deixou no torno. Eso era moi fácil de decir. Non, señores, non é así. Entonces, poñan unha lei de verdad que nos axude a encontrar os nosos familiares, como no caso da Elida, que está buscando unha filla, ou no meu caso que estou buscando unha irmá, ou moitos e moitas máis que buscan os seus fillos, que van a morrer ou vamos a morrer, porque xa tampouco non son unha nena,
e vamos a morrer e non vamos a conseguir absolutamente nada. Hai que luchar entre todos porque aquí naide nos vai axudar. Iban a aprobar unha lei de que tiñan que abrir os archivos, de que tiñan que axudarnos, facilitarnos todo para poder descubrir os nosos familiares. Métense, luchan moito por descubrir onde están enterrados a xente que foron fusilada nas cunetas, que eu, Dios mío querido, estou de acordo con eso tamén. E me parece estupendo, porque todo o mundo queremos ter os nosos familiares con nós. Ahora ben, eu creo que este tema é moi importante de que nos digan onde realmente están os nosos seres queridos que poden estar vivos. Puideron fallecer, pero hai moitos vivos. Las monjas a veces te decían, si hay algún niño en adopción, me lo dices. Entonces le decías a la superiora, hay un niño en adopción, lo dejabas en nido, hacían los trámites de la Diputación, que supongo que vendrían los padres, que eran por esa vía se iban a Valencia. Incluso en una ocasión el doctor Pablo Oro también me dijo, a mí, a mi compañera y a mí, si tenéis algún niño en adopción, me avisáis que tengo unos amigos en Valencia y quieren uno. Y lo avisé yo a las 6 de la madrugada, le dije, hay esto. Y me dijo, a las 8 voy a la Diputación. Tonos fetales no se oyen. Claro, no se oyen, pero fíjate cómo parece que por debajo, es una posibilidad, que pusiera 140 o algo similar. Y luego fíjate qué curioso aquí, por ejemplo, donde pone viabilidad el niño, que también está como muerto o muerta puesto por encima. Hembra y muerto, sí. Yo del año 62 no te puedo hablar. Yo solo te puedo hablar del año 68 y sé que en esos años no había muchas adopciones y los niños pasaban a la casa cuna. Y te digo que fueron los porteros y toda esa gente, la Diputación los empleaba porque no tenía quien les ayudara. Y ya, de esto pues sí, parece que hay ahí algo corregido, pero no te puedo decir. Me llama la atención que reconocida por el médico de guardia, porque en el año 68, cuando yo entré, normalmente no la reconocía el médico de guardia. Venía una de parto y nos llamaban a las matronas. Agardamos que isto teña un punto final para iniciar unha senda de encontro con a que dé resposta pois a angustia de milleiros de persoas que andan peregrinando neste mundo, e por iso pedimos tanto ao goberno, ás forzas políticas, a propia Igrexa, que sexan sensibles con este feito. Que sepa se poido falar con ela, senón simplemente ou vela ou saber que está viva, e como está, como lle foi a vida. Simplemente con eso nos conformamos o irmão máis eu. Agora, se poido falar con ela, tamén dicirlle que non pense que a mãe tirou con ela, nin a deu a naide, nin a vendeu. A min sacaron-ma. E entón que sepa que foi seu pai, que non fui eu. Seu pai e o hospital, que eu non intermediei para nada. Entendes? Sería, e entonces sería a miña, o meu. Con eso me conformo. Yo no vi nunca, ni a nadie se dijo que su niño había muerto y se dio. Eso es lo que viví yo en Santa Cristina. Y eso puedo poner la mano en el fuego, que en el San José a nadie se le dijo que su niño había muerto. Porque además en el San José, antes de que nacieran, los atendíamos nosotros y estaban allí. Y nadie se le dijo que su niño había muerto y que por eso se había dado, y que se había dado una adopción. Eso es mentira.